Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Podería pensarse que tras a vendima finalizan os traballos en viña ata a poda, pero non é así, cando menos en Martín Codax. Coa uva xa fermentando en adega aproveitan estes días para condicionar os viñedos pensando xa na próxima campaña. É que estas semanas as condicións climatolóxicas están axudando para facer xestións de solo. Na finca que posúen en Agro de Bazán están aportando calizas e fósforo en rúas alternas e descompactando o solo para realizar a sementeira dunha leguminosa que empregarán como cuberta vexetal. A ventaxa de facelas agora en outono é que non temos que andar a traballar no suelo hasta o próximo ano. Entonces, en primavera, que é cando se pode facer estes traballos tamén, pois xa temos unha cuberta vexetal implantada, xa temos os suelos estabilizados e xa podemos entrar a facer os traballos de aplicación de fitosanitarios ou do que haxa que facer. Tras varias campañas aplicando esta práctica, en Martín Codax consideran que o outono é a época idónea para realizar estes traballos. Estamos observando que facéndoos en outono, pois temos máis seguridade que o suelo vai estar en un tempero que vai a ter as características óptimas para facer este traballo e despois, desde o tema da compactación, temos todo o inverno para que o suelo se estabilice e cando teñamos que entrar a facer os tratamentos fitosanitarios ou os traballos que haxe que facer, xa temos unha cuberta vexetal implantada e non vamos a ter tantos problemas de compactación. O aporte destas enmendas realízase tendo en conta as análises de solo feitas no ano anterior. Hai que ter unha estabilidade de calcio e tamén de magnésio no suelo, hai que traballar con análisis de suelo. Pero, bueno, é un plan de mantenimento de cada 4 ou 5 anos facer un aporte de calizas, pois nestes suelos nosos ácidos e arenosos, pois é interesante, pero sempre previo un análisis de suelo. Isto non é café para todos, hai parcelas que sí que hai que facelas e outras pois que de xeito natural ou por unhas prácticas que se fixeron en anos anteriores non é necesario facelas. Os solos en Rías Baixas son polo xeral de pHs ácidos, polo que o que permiten estas incorporacións é balancear ou corrixir eses niveis para ter un solo fértil e que as plantas poidan absorber mellor os nutrientes que se aporten posteriormente. O primeiro paso para ter un suelo fértil é ter un pH
corrixido, un pH que estea en torno, por encima de 6, en torno de 6 a 7,5. As dolomitas non deixan de ser, estamos utilizando as dolomitas, non deixa de ser de orixen de canteira, un produto natural, que o que fai é que estabilizar e darlle ao suelo unha porosidade e unha actividade biolóxica boa para que estea vivo e estea activo. Uns suelos ácidos, uns suelos que non están equilibrados, pois son máis difíciles de traballar, son menos productivos, son menos fértiles, é dicir, con isto non estamos perdendo tipicidade, todo o contrario. Se non estamos facendo as cousas ben para que a planta estea, pois, desde un punto de vista de actividade de suelo, ao final iso tradúcese en actividade da planta desde un punto óptimo. Outra das labores que realizaron rematada a vendima foi aplicar un tratamento á parte aérea a base de cobre e xufre de cara á conservación da folla. Neste momento as follas siguen activas, están traballando en acumular reservas para a brotación do ano que ven, e como por suerte tuvemos unha colleita pois boa e abundante, pois canta máis reservas, canto máis tempo aguantemos a folla, pois estamos traballando en vistas para a colleita do ano que ven. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas aínda non dá por pechado oficialmente a vendima. Quedan pendentes pequenas colleitas en adegas que realizan elaboracións tardías, como pode ser o caso de Martín Kodax co Galaecia, uvas que non recollerán ata dentro de 3 semanas polo menos, ou Condes de Albaré que barallan esta posibilidade. Parece que vamos a ter un outono seco e un outono que nos vai a favorecer esa sobremaduración das uvas e sobre todo en esas parcelas que están máis ventiladas, que teñen unha folla de máis calidade e unha uva que agora mesmo sanitariamente está moi ben. O que si confirman dende o Consello é que este ano a colleita da DEO quedará en 31.900.000 kilos de uva. Son 7.700.000 kilos máis que a colleita do ano pasado e equipárase, como se prevía, coa do 2013, cando se recolleran 32 millóns de kilos. Llevamos un par de años un poquito flojuchos, digamos, en cantidades, a ver si también venimos con un ciclo más estable, que quizás lo que no nos vienen bien tanto los altibajos, sino algo más estable. Lo que pasa é que la naturaleza es así. En xeral, esta do 2015 foi unha colleita moi proveitosa tanto en cantidade como en calidade dos froitos e pon o broche a unha campaña que se viviu tranquila ata setembro. Los mostos a día de hoy están dando muy bien la cara, muy aromáticos, como corresponde a nuestras variedades, muy bien estructurados y lo que dice todo el mundo, pues con unas muy buenas posibilidades. A campaña caracterizouse polos problemas da seca en verán e as chuvias de setembro que abriron o paso a algúns focos de botrite. Así o constataron tanto viticultores como os investigadores que fan seguimento das vides de Rías Baixas dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro. Lo típico en septiembre, que vinieron aquellos periodos de lluvia y hemos tenido, bueno, pues un poco de ataque evidentemente de mildio, pero en general bien. No hemos tenido mayores problemas este año. Hemos tenido relativamente poco de acariosis, pocas botritis, el agusanado también hemos tenido poco. Bueno, salvo un poquito eso que nos trastocó un poquito los ensayos, el resto bien. Como ven sendo habitual, a subzona do Salnés foi a que máis kilos de uva recolleu na denominación, ao igual que o albariño, que continúa como a variedade máis colleitada. Aínda que para saber cantos kilos en total, haberá que agardar o pecho oficial da campaña por parte do Consello Regulador. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia.
Alvariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Instituto Galego do Viño ten aberta a inscrición para participar na segunda edición do curso de especialización en barman profesional. As clases comezarán o 15 de febreiro e impartiránse os luns as de contido teórico e a partir do 6 de abril as prácticas os mércores. Nos dous casos en horario de mañá e tarde. Poden asistir traballadores, empresarios e directivos do sector hostaleiro titulados en hostalería, estudantes que rematarán o ciclo de FP na materia, mestres, xornalistas especializados ou distribuidores e importadores. A inscrición debe realizarse a través da web do Instituto do Viño e entre os anotados seleccionaránse os 25 alumnos. A exposición itinerante en Rías Baixas, o Viño do Mar, chegou ao Museo Interactivo de Lugo despois de pasar pola Casa de Galicia en Madrid. A inauguración da mostra coincide co inicio das festas de San Froilán e poderá visitarse ata o 30 de novembro de martes a domingo. A entrada é gratuita. A mostra recolle 30 instantáneas realizadas polo fotógrafo Xurxo Lobato para a publicación dun libro co gallo do 25 aniversario da denominación de orixe en Rías Baixas. En ela amósanse paisaxes e prácticas vinícolas que caracterizan esta rexión. O Godello Mara Martín da adega Martín Kodax é por cuarto ano consecutivo o viño oficial do Festival Internacional de Cine de Santiago, no que esta semana compiten 50 curtas, ademais de proxectárense máis de 70 fora de concurso. Mara Martín forma parte da liña Alma Atlántica e degustarase nos distintos eventos oficiais do programa. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Alvariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posto ao servizo do viticultor. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.